A Concellería de Cultura da Pobra afánase por manter viva unha das tradicións máis arraigadas en Galicia, coa celebración de diversos actos para conmemorar os Samaín. Hai que facer un pouco de fincapé neste festexo cultural, non? Que, bueno, pois, un pouco as orixes do San Maín remóntanse a cando os poboados celtas conmemoraban o cambio de estación, o remate da colleita e o inicio dun novo ciclo. Se adoita vencellar tamén este período donde se separa os dous mundos, non? O dos vivos e o dos mortos. Este venres terán lugar as primeiras actividades cunha festa do terror, un obradoiro de pintura de neón e unha sesión DJ. Retomarase o programa o martes 31. Arrancará esta programación o venres 27 cunha festa de neón do terror nun toldo que se poñerá na Plaza do Emigrante este ano. E a partir das 11 horas pois habrá un obradoiro de pintura de neón e tamén xa despois pois remataremos con un DJ. E logo pois eu creo que o grosor da actividade do San Maín pois se vai enmarcar no martes 31 e comenzaremos ás 7 da tarde pois con unha actuación infantil movendo os esqueletos a cargo de Animarte no toldo que dixemos anteriormente que se colocará xa na Plaza do Emigrante. E despois tamén teremos pois actividade que comezou un pouco ano pasado, non? Esa alameda convertirase nunha alameda terrorífica. E os xardíns estarán ambientados un pouco coa temática da Santa Compaña e, bueno, esperamos que sexa do gusto da xente que vai a participar. Todas as actividades son de balde e abertas á veciñanza. Tan só require inscrición previa ao xardín terrorífico e pode realizarse a través da web municipal.